Ola, son Ángel Arcai, o director da Biblioteca Municipal de Betanzos. Acabamos de saber que nos concederon o primeiro premio Bibliotecas que Inspiran polo noso proxecto Paseos Librescos e queremos contarvos en que consiste todo isto. E non ten moito misterio, simplemente escollemos as historias que están aquí agochadas para sacalas dos libros e poñelas en valor con todo o patrimonio que temos en Betanzos. Primeiro facemos unha pequena mostra documental e logo marchamos a pasear pola cidade descubrindo moitos segredos do noso patrimonio. Aproveitando que compartimos espazo co Arquivo Municipal e co Museo das Mariñas, facemos unha mostra onde mesturamos elementos destas tres institucións, da Biblioteca, do Arquivo e do Museo. Seguindo a temática que escollamos, enseñamos a xente os materiais que nos apetecen e logo, unha vez despois de repasalos, agora sí, é tempo de marchar a camiñar. E a nosa biblioteca leva o nome deste escritor que teño aquí detrás, entón era unha parada obrigada vir a ver o que nos contaban na hemeroteca local de Betanzos sobre este busto, que estaba destinado a darlle nome á praza máis importante da vila e acabou dándolle nome a unha biblioteca ruinosa, segundo decían os arxentinos do Centro Betanzos de Bos Aires, que foi que nos la regalaron. Como non íamos sacar os libros á rúa, si por estas escaleiras baixou Elio Borondo en 1899 para empezar a escribir as súas memorias dun viaje improvisado. Tiñamos que vir, por exemplo, a este Cine Alfonsetti, un dos máis antigos de España en funcionamento, para recuperar a testemunha que moitos veciños de Betanzos deixaron escrito na honra de Jesús García Naveira tras a súa morte. Neste libro, na velada literario-necrológica, recóllense todas as cousas que comentaron aquí neste cine en 1912. Como non íamos sacar todas estas historias á rúa se dende 1948 publicamos en Betanzos o Anuario Brigantino? Esta revista científica é unha compilación de todos os segredos que agocha o noso patrimonio. Como íamos deixar sin contar o que narra o escritor betanceiro Xavier López no seu libro Cadeas? El explícanos que o veciño de aquí atrás, a Francisco Cortiñas, asesinaron en 1939 por negarse a entregar unha máquina de escribir ao bando franquista. E ao seu veciño, ao médico Ramón Peón, queimáronlle a biblioteca durante a dictadura, pero nós conseguimos rescatar algún dos seus libros. Tiñamos que pasear por estas rúas para ver o que nos contaba Manuel Martínez Santiso sobre a invasión francesa a comezos do século XIX. El conta no seu libro Historia de la cidade de Betanzos que os franceses lanzaron dende o edificio do Concello toda a documentación do noso arquivo municipal por esta rúa do Castro. Non podíamos pasar por diante dun dos comercios máis antigos de Betanzos, a farmacia do Doutor Couceiro, sin explicar que podemos datar a orixe desta farmacia grazas a un libro. En concreto, gracias a uns manuais que tiña o doutor que lle prestou un veciño e que, como non llos devolvía, acabaron pleiteando no xulgado para ver quen era o propietario. E queríamos facer que os veciños e veciñas de Betanzos se sentisen como os betanceiros de 1931 saindo ao balcón da Casa do Concello. Para explicarlles, como nos narra o historiador Suso Torres no seu libro sobre a Segunda República en Betanzos, como foron estes anos da nosa historia aquí na cidade. E había que pasear hasta aquí, hasta esta praza, para saber que o cabaleiro Fernán Pérez de Andrade mandou traducir a crónica troiana ao galego, no século XIV. Queríamos aproveitar tamén para estes paseos librescos a gran colección que temos da hemeroteca local, para contar historias como, por exemplo, a de Arturito, un home de Betanzos que, celoso de que a súa moza bailase con outros no baile da Camelia, decidiu vir aquí ao lavadoiro das Cascas a cantarlle as 40. A moza, xunto ás súas compañeiras lavandeiras, acabaron mallando a paus no pobre Arturito, que estivo a isto de acabar tirado no río. E había que traer a xente a camiñar por este barrio das Cascas para coñecer a virtudes e os seus misterios, que para algo o noso veciño Xesús Fraga foi Premio Nacional de Narrativa, contando as andanzas da súa avó na emigración. Tiñamos que aproveitar a oportunidade destos paseos librescos para presentar tamén un dos libros máis misteriosos do noso fondo local, La apócrifa historia del Hércules enamorado e de su león enmasculado. Un libro que, entre a realidade e a ficción, intenta narrar que foi o que realmente aconteceu con este león colosal do Parque do Pasatempo. E, en definitiva, os paseos librescos son isto: empezar na biblioteca cunha mostra de documentación, de libros e de pezas do museo para enseñarlle a xente pois todo o que queiran saber sobre un tema en concreto. Logo nos botamos a camiñar polas rúas de Betanzos e o mellor desta actividade é que prácticamente non ten un custo de elaboración. Así que animo a todas as bibliotecas de Galicia que poidan replicar este modelo nas súas vilas e nas súas cidades e, senón, que veñan a visitarnos a Betanzos.